O Reiciño de Galicia, un poema épico de Víctor Hugo. 1. O Caborco de Hernula. Velaí reunidos os infantes de Asturias, os 10 no mesmo prado con case dúas centurias, 5 de Santillana e outros 5 de Oviedo. Paran ao mediodía ao carón do rochedo a dar auga dun pozo aos mulos fatigados e aos cabalos que fungan con ollos apagados. Axiña chegarán ondeando o estandarte, ao máis fondo de Asturias, á máis remota parte. Antes que a noite cubra a serra en manto umbrío, proseguen o camiño que no monte sombrío excavar algún día o torrente veloz, pretendendo se cadra unir Tolosa a Espoz. Un crego vai con eles a ler o seu breviario. De Compostela afástaos o río solitario. Están perto de Hernula, a fraga verdecente, onde o grande pai o segundo conta a xente, cando os pobos de Asturias ansiosos inquirían cantos eran os árabes que a patria ensombrecían, colleu na mao a fraga, prendeuna como a un facho, e en canto ela ardía, baixo a luz do refacho, dexergou e contou dende o alto da montaña os mouros tenebrosos ata o fondo de España. 2. Súas Altezas. No lugar desolado, eles están triunfantes. Fero e tráxico grupo forman estes infantes. Diante vai un clarín que a distancia acompaña un fato carrañento, o máis negro de España. Na fronte dos guerreiros, ferozmente adobiados, a moreira de ferro curva ganchos afiados. Mauregato non ten sicarios máis salvaxes, e o pirata Draught non atopou nas pillaxes uns forzados máis ruins nin gaifeiros caudal, máis mouro nos que o seguen ca esa grea infernal. Os cascos son de aceiro, de bronce os corazóns. Teñen nomes sanguentos eses 10 infanzóns. Son Don Santos Pacheco alcumado ousado, Alonso e máis o Froila, un demo encarnizado, Ponce, o que o mar de Biscarrosa airún domina, Rostabate o xigante, Materno o que fulmina, Brais, Ramón, Jorge e Rui, o máis vello, o raposo, Loiro, o menos violento pero o máis asañoso. O monte, negro cómplice, abre a boca deserta. Son irmáns e seguro, amigos, cousa incerta. A estes caíns só os une a perda dos demais. Como Atreo a Triestes, ama materno a Brais, e Rui a Ramón quere con intención funesta. 3. Nuno. Os xefes parlamentan, a tropa dorme a sesta. Os cabalos están nun recanto gardados por 10 homes que rin e falan xogando os dados. Son os 10 intendentes, título señorial, armados de bisarmas, na polaina un puñal. O sendeiro semella traidor, a árbore avesa, e a cabra que, pacendo polo monte atravesa, no sabre emborroado apenas dá cun toxo. Tan árdiga é a terra, tan escarpado o foxo. De cando en cando vese un pozo lamacento, no que o suco do carro non ten proseguimento. Non sendo algunha herba xunto á poza impotable, todo do sol sombrío ten a enruga implacable. As árbores lañadas, os granitos fendidos, afogan os paxaros no aire escaso perdidos. Albíscanse unhas torres na lombada dun monte, que parece unha osa inmensa no horizonte. Se onde Deus pon a roca o home ergue un forte, se sobre da soidade el aínda engade a morte, se o que era inaccesible inexpugnable el troca... É triste. Entre ocres pregues pola alta furoca, as sendas dos outeiros son liñas e manchóns que de súpeto morren en rudos farallóns. Cara ao norde, o rabaño de nubes vai despazo, seguido polo vento, can ouveante do espazo e deixa na fuxida moutas de la nos cumes. O corcoma enche o fondo cos seus vastos volumes. Oise o piñeiral gastado e esmorecente loitar a rocha hidra contra o reptil torrente. Á beira do pradiño onde se fixo alto, unha barronca escura esperta o sobresalto, abrindo cega o flanco chea de leve bruma, sobre o horrendo Ibaizabal que referve de escuma. Bandidos de verdade non ven mellor tobeira. Unha engroba retorta pechada en matogueira, tan poboada de silvas, de espiñas tan tupida, que un home abandonaría pra agardar a saída. De que están iles ledos? Dunha proeza, esta noite, escorrendo na vila sen que ninguén escoite, antes de que a alba gris fure a negrura espesa,. Cos seus en Compostela raptaron por sorpresa o malpocado Nuno, reiciño de Galicia. Os lobos as súas poutas refregan con ledicia. En Roda, xunto ao pozo sobre a verde cuberta, ese fato de monstruos entre eles se concerta. Nuno o rei ten 15 anos, os ladróns son seus tíos. Por iso il con espanto sinte vir arrepíos. Mais non chora, calado entende que é o que os preme. Bocexa e por veces pecha os ollos e treme. A súa fronte tristeira leva ferida a testa. Golpeado e atado, puxérano na besta. Grave e serio, entón dixo: «Esta corda me manca». Soltaron aldraxado a súa cariña branca, mais os seus tíos feroces cravaban nil os seus ollos. O orfo desamparado presinte xa os seus ferrollos. Tentando domear tantos ventos malsáns, don García ao morrer chamou os seus irmáns, e convocando o honor, o corazón e a lei, pediulles que coidasen dese neno seu rei. Discuten en voz baixa con aceno arteiro. Que facer, se enclaustralo no próximo mosteiro, ou vendelo a Lusaf, príncipe sarraceno, ou guindalo sen máis nun pozo do terreno? 4. A conversa dos infantes. A vida é unha afronta perdoada de vez. Di Pacheco, que viva e que morra ca vellez. Se o matamos é o rei, se morre es un cobarde. Que viva nun convento. E se volve máis tarde? Di Jorge. Sí, e se volve? Di a hiena de materno. Se volve? Din Ponce máis Ramón. Pro inferno, replícalles Pacheco. Irmán, se dende agora o deixamos con vida, é un rei que se evapora. A morte ou ben o claustro daríalle a escoller. Se el ante o perigo prefire esmorecer, eu pecho nun mosteiro todo cheo de lixo e dígolle, está ben, fuches ti quen o quixo. Un rei envilecido logo cae destronado, no desprezo é moi fácil, se o matan non é doado. Nuno morto é un espectro, volvería, mais nada, poderá contra nosa cabeza curvada se se deixa tosquiar e de medo cae preso. Que nos pode importar despois o seu regreso? Eu diría, ao finado rei gustábanlle as mulleres. Será este algún fillo das noites de praceres? Un bastardo cobarde pode darnos a man, o que nos diferencia un nobre dun vilán. É que se ante a afronta é forzado a elixir, morrer prefire o príncipe e o vilán quer vivir. E este lercho viviu. O pailán sempre soña con facerse caduco e a vida o empezoña. O burgués, o tendeiro, o bastardo vai á igrexa. E morre de ben vello, mais o nobre desexa a mocidade curta, leda e de fin sanguenta. Nós somos guerreiros, cremos na morte lenta, e por iso reclamamos chamándoa con clarín, acelerando o paso do letal paladín. O pobo ben o sabe, coñece e non perdoa, aquel que proba mal a raza e a coroa. Aquel que leva mal a pel de rei, xamais, un rei volveu saír das paredes claustrais. Prometo que daría aos pastores das serras, os estados do Algarve de Asturias e outras terras, se alguén en calquer parte no mar no continente, en Francia ou en España ou nun país de Oriente, me mostra unha coroa que sae dun capuchón. O hábito tornouse nunha mortalla entón. Porque, se nun convento tedes palidecido, xa non vos queren máis, non dades resistido. Non vos atopan xa aspecto bravo abondo. Frade, pon a túa roupa, volve para o templo fondo. Velaí o que vos berran, é vos moito millor deixar vivir o neno. Mais don Rui o traidor reflexiona en voz alta e fríamente di: A cousa na que penso sería boa si. Cal é? Inquire Ramón. E Rui, moi devagar. Non vos hai mellor forma, di el, de rematar un asunto político e íntimo do Estado ca un remedio prudente de sempre practicado, e que o vulgo ignorante non debe coñecer, un pozo ben profundo e alí a apodrecer. Falan isto entrementres que a miserable tropa bebe a sombra e o soño por esa escura copa do letargo calado e o mouro máis tenaz. E baixo un sol que abafa matina aquel rapaz, o crego mentres come entre os rezos do caso. 5. Os soldados seguen a dormir e os infantes a falar. Un erro, non mandaron que gardaran o paso. Ai, don Rui o raposo, ula vosa moleira. Don Rui respondería, o acibro e a silveira, e cada con das penas son unha sentinela. A fera soidade é amiga que vela por ladrós, por bandidos, pola xente nocturna. O país tebregoso constitúe unha furna. Por iso equí nós temos un couto inabordable e un vello encubridor este monte admirable. Funesto il nos acerta e, cal sexa a nosa acción, agacha o noso feito nun fondo boqueirón. Que podemos temer nós nesta densidade, sendo ladróns no campo e príncipes na cidade? O debate do rei continúa. Cumpría, di o infante don Rui, darmos cunha abadía, nun lugar arredado onde il se faga vello. Moi ben, mais mellor era cortarmos xa o vencello, e no río Iceibal de contado lanzalo. Decide de vez e despois a cabalo, bulide. E vendo o infante don Materno botar unha pedra no pozo e outra e logo ollar os circos que na auga forma o coio que fura, interrompeuse Rui e di, non hai altura. Xa antes eu mirei. E logo segue a modo. Se se apraza un asunto, perde o sentido todo. Cando un caso se aclara, logo chega ao final. Aquí estamos de acordo en grupo fraternal. O rapaz é molesto, ten que marchar da vida. O claustro é só un limiar, a tumba é unha saída. Escollede, mais cómpre que antes de mañá estea. 6. Alguén. Alerta! Un cabaleiro se achega pola brea. É a hora en que os soldados, lívidos, durmiñentos, ao rematar a sesta se erguen con xestos lentos. Unha boa armadura viste aquel cabaleiro. Vén da banda do mar e avanza no sendeiro. Entra agora no val e flanquea a calzada, marchando moi en calma, ca viseira baixada. Monta un cabalo branco. Cabaleiro varil, que facedes eiquí, neste torvo cubil? E que nefasto afán vos trae ou que afección no medio destes reis con humana facción, copiada polos demos nun engano groseiro? Que abella sodes vós pra entrardes no avispeiro? Pra entrardes no abismo, que arcanxo tan sublime? Os príncipes absortos en preparar o crime miran primeiro altivos e sen descompostura pro barudo xinete de brillante armadura. Tamén el asemella ao cruzar a clareira que mira vagamente a tropa aventureira. É como se os pulmóns non deran co veneno, respirando ese aire, corre máis ve aquil neno. Entón vai cara a eles, o seu camiño altera, e baixa do cabalo e di, cheira pantera. Como se estuveramos nos montes de Tunicia. Que trama esa xente con aire de malicia? Eu desconfío moito dun sitio montaraz. Respondédeme axiña, quen é aquil rapaz? E vós eiquí reunidos, que estades a argallar? Unha gran risotada cun boitre fixo voar foi do fero Pacheco un retruque previsto. Despois berrou con forza, polos cravos de Cristo! Rui, Jorge, Ponce, Alonso, meus irmáns no infantado. As árbores da encosta queren un aforcado. Mais que agarden un pouco, terano de seguida. Primeiro é a resposta, e que me falte a vida, se escondo algunha cousa das que el quer coñecer. Cando diante miña comeza a aparecer, a cor do meu penacho acostuma o vilán a meterse na casa pechando todo van, tapa mesmo as orellas e tamén cobre a vista. Estou, pois, ledo de ter quen pregunte e insista. Así ninguén dirá nunca en ningún lugar que me viu facer algo e coitado calar. Ou que se me preguntan eu son dos que tatexo, o ousado que pon medo, se cala só é un pelexo. A miña man aberta mostra sempre a semente, e agora ensinaríalle a alma transparente. A Deus é que baixase inquirir a Pacheco, co trebón como voz e o inferno como eco. Escoita ti quen queira que sexa refugallo. Xa escolleremos un padreiro ou carballo como mellor che praza nesta fraga de Hernula pra que pendurado teu cadáver bula. Escóitame. Estes nobres de ardidos ademáns e eu Pacheco nós somos todos 10 irmáns. Os infantes de Asturias e velaí tes ao lado a Nuno, que é fillo do noso irmán finado, García de Galicia, reinante en Compostela. Sobre del nós, seus tíos, temos dereito á tutela. Ímolo aferrollar, pechado nun mosteiro. Porque pra ser rei é miúdo e cativeiro. Este pobo que quer é unha espada ben forte. Tantas xenreiras hai en redor da corte que lle cómpre un señor con barba e sen escollo. Por iso nós baixamos do trono este codrollo e a fe a Deus axiña habémolo ofrecer, pois ten a pel brancuxa máis ca dunha muller. É mole tremelica e é manso coma un boi. Non se sabe se ve, non se sabe se oi. Pode ser iso un rei, velo fai que un se abrume. Eu, ao menos, nos ollos teño fachos de lume. E o sol, a chuvia, o vento, bravíos curtidores, me o coiro endureceron meus ilustres señores. Ser príncipe é fermoso mais rudo. Voto a tal, sempre ter do guerreiro a postura campal. Xear no inverno o bran suar, co casco por encerro, ser o verme noxento dunha larva de ferro. Durmir dentro do arnés e beber da cabaza, e á noite estar tan canso que a fatiga te esgaza. Embrullarte nos pés un pano sen calzado, combater todo o día, velar logo acampado, camiñar doente, vencido e en fame cega, sentir na navallada o sangue que fumega, comer cebola crúa e durmir cando cadra. Velaí nese feto a armadura de escadra. Logo veremos Nil medrar no papo o bocio, e a mitra na caluga, dons do seu sacerdocio. En boa hora sexa, eu por sorte son home, compañeiro da espada e Carraxe é o meu nome. E os pelos dos meus brazos métenlle medo ás feras. Vivirá tonsurado anano, encheiro as ceras. Tamén sería posible polo ben do estado que nun pozo profundo acabase lanzado. Eu mellor o quería frade nunha igrexiña, axudando na misa tocando a campaíña. Pra nós, xa que nós somos príncipes e xigantes, gardamos cetro e lanza, pois que son concordantes, a capela cos nenos, cos homes a batalla. 10 condados exactos ten el e nós sen falla. 10 príncipes estamos, non hai cousa máis xusta. Enténdelo non si, compréndelo non custa. É doado e niso non hai ningún misterio. E ninguén vai pensar se falamos en serio, que a terra negue os froitos e o sol non brille máis, porque un país reparta entre eles 10 feudais, e porque un rapaciño volva pra poeira. O cabaleiro ergueu devagar a viseira. Son Roldán, par de Francia, dixo el moi calmoso. 7. Don Rui o Raposo. O máis vello prudente, o xefe Rui Raposo, sorriu. Nobre Roldán, a miña natureza non é de buscar bulla con ninguén que apareza. Saúdovos e digo moi benvidos sexades. Este país é rudo como ben reparades. Escarpado, brutal, deserto, e nós somos 10 infantes armados cos seus 10 maiordomos, que temos detrás nós a máis de 100 loubáns rexos. Se queremos podemos por estes lugarexos deixar quedar carniza pro pasto das bandadas de corvos que o serán bota contra as valgadas. Estades entelado e non vedes de certo nin paredes nin teitos nin máis camiño aberto. Ninguén hai máis ca nós, ula axuda ás cascadas. Cobren a voz da xente que cae nas emboscadas. Apenas se viaxa a este val tan nefando. Quen pasmando en quimeras chega aquí cismando, atopa estes caborcos ásperos moi fermosos, mais sonvos ben rebeldes os camiños pedrosos. Picos que arrodean o home, recunchos primitivos, frecuentados por seres ás miradas esquivos. Cando un val é así, tan fragoso e rochento, pode chegar a ser pro curioso noxento. Bon Roldán, voso nome chegou a nós con lores. Nós somos nobres, doces e moi benefactores. Non quixeramos, pois, facervos ningún dano. Debedes marchar logo, o monte é moi insano. Volvede os vosos pasos co menor intervalo. Volveivos. Roldán dille: Falai co meu cabalo. Pois ten o costume estrano e singular de non me obedecer cando mando recuar. Os infantes falaron baixiño nun debate e Rui dixo a Roldán: Tanto ilustre combate dá brillo á vosa gloria, soldado humanitario. Querémosvos millor amigo que adversario. Señor, por invencible que poida ser Roldán, cando hai que, palmo a palmo en herba ou duro chan, loitar só ou con dous brazos ter que lle facer fronte a máis de 100 mozotes en sombrío horizonte, é un combate de sangue xeneroso enchoupado, que puidera acabar sobre o sinistro prado cos ósos dun heroe aledando ás rapaces. Falemos, os estados teñen regras tenaces. Vós hoxe aquí caestes no medio dun acordo de familia, o que cómpre é que pasedes xordo. Señor, nuno non é posible, explicareino. O infantilismo estraga os asuntos do reino. Pousar en tal cabeza a coroa é o medo, e a guerra ten sentido. Bo monarca un remedo. Éche boa, daquela se sen razón se implanta. Se o absurdo é lei e ponde a criada da infanta, decídelle ás ovellas que ruxan e ordenade que resoen as cervas e os claríns á vontade. E sede consecuente porque non se estipula que o oso máis o lobo vistan unha casula e nas patas do tigre se poña un incensario. Señor, o ser prudente non é ser un falsario, e os asuntos que expoño sonvos ben verdadeiro, tanto pros doutores como pros guerreiros. Bo o feito, sexamos amigos, nós queremos facer resplandecer a estima que vos temos. Velaí Lezo non é unha vulgar aldea, nin a vila do Oiarzún é vila nada fea. As dúas son pra vós se atendendo a razóns, Vós servides de axuda pras nosas accións. Pasámosvos xentes, fragas e casaríos. Xa sodes o señor deses dous señoríos. Non queda senón darnos a man prontiño. Nós temos cerca un crego mais un pergamiño. E pra que a vosa graza teña pleno contento, ímosvos asinar agora o documento. Feito. Seica o soñastes, dille Roldán a el, e presentando a Nuno o seu branco corcel. Ten, rei, parte o gallope, xurde, corre, regresa, a cidade salta o río e o monte atravesa. Vai. Chouta o neno rei sobre a sela ao momento, e velaí que foxe, só o claro firmamento, polas montañas e vales a uña de cabalo. O primeiro que avance prometo de matalo. Di Roldán e os infantes míranse de repente, perplexos. 8. Pacheco, Froila, Rostabate. E Roldán sería un inconsciente quen de vós perseguise a esta presa escapada. Faría dous anacos del, eu ca miña espada. Tal e como o Douro cortan dous trozos León. E en canto lles fala o seu brazo dispón a grande Durandal, brillante e algareira. Roldán pégase a un tronco robusto de enciñeira, berrando: «Desconfiade da espada do seu corte. Pois mesmo que ti foses a figura da morte, eu ía e matarei o nuno aló na braña», di Pacheco, saltando o seu poldro de España. Roldán sube a un penedo de onde domina o chan. O infante pica esporas cunha daga na man e con outra entre os dentes disposta para a lida. Quen, pois, lle impediría franquear a saída? Ten os puños crispados degustando o pracer de acadar o que foxe e volvelo prender, e sentir como treme baixo a uña inexorable todo o pobre corpiño do neno miserable. Vaise cara a Roldán, faille unha viradela. Sorprendido, Roldán recúa, non hai cancela. Mais o gran paladín se endereita e zorrega un golpe tan pasmoso que a Pacheco en dous sega, e máis mata o cabalo tan sobrenatural que lle parte a testeira e fura o peitoral. Que é o que eu advertira? Di Roldán, facei caso. Ponse entón, renunciade a forzardes o paso. Se un de vós desafiando a espada do meu puño ten o cerebro tolo ata ese testemuño, a fenda que lle eu abro vaille chegar o carozo. Mirade, aí don Froila acariciando o pescozo, co seu ancho cabalo de fociño de touro, berra: «Vamos, quietiño ou eu no entrevouro». Dille Roldán, e Froila bate un golpe ca lanza. Roldán tocado, oscila e Froila se abalanza. Mais Durandal se ergue e chimpa o infantón, enriba de Pacheco, do que a alma o vea entón. Froila cae afogado con angustia derradeira. O seu casco, ao que a espada lle crebou a charneira, ábrese e mostra a boca onde a escuma fai asomo. Baba espesa e sanguenta, tamén chega en agromo, a seiva en primavera, nos estribos fai bolas, e reventa en saliva na puntiña das polas. Venganza! Morte! Roxe Rostabate o xigante. Somos 10 contra 1, matemos o intrigante. Ollo, exclamou Roldán, que a dureza é moi alta. Pois Roldán non é un, veño agora de Malta. De Arabia e de máis Exipto é todo o que vos digo. É que hai pobos de negros mortos co meu castigo. Eu penso que planeei no ceo solitario. Penso que abandonei o mundo de a diario, dos homes e montando en monstruosos grifóns, fun ata a profundidade dos grandes nubarróns. Mais que importa? Cheguei e o voso ánimo é raro. Faime rir, tende conta de vós porque declaro que eu sempre sentín que tiña a Deus comigo. Sodes 100 contra 1, por Cristo, que perigo. Cando 100 patacóns valeron un ducado? 100 candeas aluman máis ca un astro dourado. Cantos piollos fan falta pra comer en un león? Vós sodes moi escasos pra esta rebelión, ou pra dar a tuído camiño ao meu paso. Atrás! Mais o xigante baixa o fociño graso e cuspindo roñidos roucos de xabarín, como a un forte celoso embiste o paladín co ruído dun enorme muro que se emborralla. O seu carón avanzan cal sombría canalla os outros sete infantes e máis os maiordomos, e regañando os dentes en escuros asomos, van os 100 rapacartos cas súas faces ingratas, cubertos con monteiras calzados de alpargatas, formando arco feroz que desprende muxicas. Todos fan converxer sobre Roldán as picas. O infante é monstro de alma e monstro de estatura. A rocha de Roldán dálle pola cintura. As súas frontes están a nivel no combate. Firme en riba Roldán e en baixo Rostabate. O xigante por fronda colle un negro rizón. Apuntando a Roldán co grotesco arañón, masa horrenda que pende de pesados anelos, e lanza contra del ese asalta castelos. Roldán pode esquivalo e berra: «Besta brava!» En canto rizón no penedo se crava, o xigante dá un chimpo, un machado en cada man. Coloso e máis xigante, xuntos agora están. Durandal, que cortaches en dous dol na Bretaña, podes fender de novo tronzando esta montaña. Di Roldán asestando estoque a rostabate. Igual que sobre as patas de adiante o oso se abate, despois de que se erga pa apertar o pastor, así cae Rostabate riba do seu brancor. Lais, núa, tiña menos carbúnculos lucentes ca eses feros penedos charcos de sangue quentes. El cae, esta panoplia xigantesca se mostra sobre o esmagado toxo sobre a dura congostra, revirada, ao cair a camisa de aceiro, deixa desnudo o peito do xefe carniceiro. Cadáver que ten mamas noxentas e unha andorga, que os seus sebos parece ciscado pola corga. Os sete infantes vivos miran para os tres mortos. Mentres isto acontece, cruzando agras e portos, o rapaz libertado fuxía a Compostela. Durandal brilla ao alto e rexeita ante ela os que atacan lanzando ráfagas de aquilón. Sempre teso na rocha que pecha ese cañón, Roldán dillo ao rabaño que sobre del se cerra: Seica necesitades reforzos pra esta guerra. Mandádeos buscar, porque imos apurar. Agardarei a noite antes de comezar. Búrlase, todos a el, di Jorge. Imos a pran, que nós somos abutres e águia a nosa irmán. Fillos, tende coraxe que esta noite pra cea cada un terá un anaco sanguento desta prea. 9. Durandal traballa. Mozas que dende o instante que no oriente se doura, nas fontiñas de Andorra estades na laboura e cantades lavando e tendendo clareo. Cabreiros de Jaizbel que entre as nubes do ceo tedes unha cabana solitaria e illada. Muleiros que alpuxades de valgada en valgada as mulas sobre as pontes que César puxo en pé. Sabedes que o monte Corcova agora ve, ollando por enriba do ombreiro das colinas. O monte ven un terrible choque de xabalinas, un negro mato vivo de picas en acoso, como contra unha torre cinguida por un foso. Rodea un home, testa altiva, hirta e escarpada, gardado polo círculo inmenso dunha espada. Todos dun lado, do outro un só, tráxico duelo. A repugnante hidra loita co arcanxo belo. Quen dá dito no fondo dos ceos cheos de gritas o que fai o trebón entre nubes tan fitas e que é o que fai Roldán rodeado de ferróns? Acometida, sangue lanzado a golfaróns, faces que se reviran e caen atrás lixeiras, cascos rotos que rolan cal cántaras baleiras, oleadas de asaltantes mortos ou malferidos, berros, carniza, terror, azos ardidos dun home contra a chea desfameado se avesa. Como un avaro pousa o seu ouro sobre a mesa, a morte sobre os mortos bota mortos moi leda. Durandal flamexante, funesta lavareda, vai, vén, remonta e cae, de novo se incorpora, e abátase na festa da espada aterradora, baixo o seu brillo os brazos, corazóns, ollos, ósos, tremen, e os máis afoutos a nivel dos medosos, cúrvanse, Durandal fulxente sen desmaio, distribúe estocadas asemellando un raio. Sobre o heroe todos xuntos se asañan os moinantes, e os príncipes furiosos lánzanse ouveantes. Baten, paran, apupan, urran, berran, ¡Aliorta! Roldán está ferido? Se cadra, mais que importa? El loita, a ferida é o altivo favor que fai a guerra ao bravo e ilustre Salvador. E a carne de Roldán máis ca o aceiro temperada, non teme o bico fero e ríspeto da espada. Mais desta vez son armas de traidores canallas, lanzos que levan chumbo, coitelos e navallas, que golpean o heroe sobre o que aquela grea de monstruos se reprega, retorce e formiguea. O heroe baixo os seus pés sinte ondular as cordas, como a pel dun dragón que hincha as espiñas gordas. A armadura xa está machucada e fendida. A Roldán por momentos ensoña na batida. Daralle de comer o meu cabalo leal. Un regueiro de púrpura fumega polo val, e por riba da erva pingas de sangue choven. A árida clareira que endexamais conmoven, as urnas de alta chuvia, a auga en vallón dondo, que o inverno lanza ao fronte dos montes de Urbistondo, ábrese, requeimada e toda regañada, acepta ledamente esa horrible orballada. Fera, di ela, está boa, teño menos fogaxe. Os sátiros deitados de costas á follaxe que depenican uvas por riba das súas testas. Os exipáns con ollos de deuses, pés de bestas, que se disputan co vello sileno só por xogo, en baleirar un odre enorme con afogo, zugándose os doces da ninfa ebriedade. Non teñen máis pracer en librar a vontade ca este fondo caborco pavoroso e mesquiño. A terra bebe mellor o sangue que ao fauno o viño. Un asalto segue tras outro, así apenas Roldán esmagou un moinante que o molestara en van, cando xa alguén de novo lle morde no talón. Negro estrépito, a fraga, a gándara, o cañón. As serras que receben a tempestade ou insulto non poden escoitar o vento no tumulto. Un rexo chouqueleo sae da sombría corte. Todo o eco resoa. Que será o que a morte forxa nesta montaña e fai nesta contorna, usando esa gandaia noxenta por bigorna, Durandal por martelo e Roldán por ferreiro? 10. O cruceiro. Lonxe, sen precisar a aguillada do aceiro, galopaba o cabalo ata perder o alento. Atravesaba o río e a chaira como ao vento. Voaba, algunhas veces tremelicando e ido. O rapaz revirábase temendo ser seguido e ver do horrible tobo que na montaña hai baixar algún horrible dos irmáns do seu pai. O cair a tardiña apareceu Compostela. O cabalo cruzou a ponte que entra nela, que Santiago empezou a construír en granito. As torres das campás debuxábanse a fito, e o orfo volveu ver o paraíso natal. Cabe a ponte se erguía un alto pedestal, un Cristo feito en pedra que tiña a Virxe á rente. Un cirio alumeaba o seu rostro indulxente, máis doce aínda na hora na que a sombra se alonga. Parou Nuno o cabalo, baixouse sen delonga. Axionllado, xuntou as maus diante da cruz e dixo: Vós, meu Deus, e a Virxe sodes luz. Eu estaba perdido, era un verme entalado. Os meus tíos me tiñan, por vós estou salvado. Fostes vós quen enviastes o paladín de Francia. Señor, e me mostrastes canta é a distancia que hai entre un home bo e mais un home ruín. Se cadra había tendencias ao mal dentro de min, e había ser se cadra cos anos ben infame. Mais salvastes ma alma salvándome do enxame. Así me aparecestes naquil home, señor. E entón eu vin o día, vin a fe, vin o honor. E comprendín que un príncipe precisa da bondade cos desgraciados, pai, é dicir, de equidade. Oh Santísima Virxe, oh Xesús que aquí estades. Diante desta cruz na que por nós sangrades, axionllado eu vos xuro lembrarme de ser cabal. Doce o feble, o bo fiel, terrible o desleal. Xusto e socorredor sempre, indo polo vieiro, que me mostrou valente ese gran cabaleiro. Poño por testemuña a vosa aureola santa. O corcel de Roldán a súa testa levanta, sentindo estas palabras e di: ben, rei, moi ben. O orfo montou de novo no branco palafrén e entrou na súa vila ao son do ledo dos sinos. 11. O que fixo Rui o raposo. O tempo entre os rochedos aló ao cabo dos pinos e os abetos de Hernula en estrecemento, pola loita soberbia contra un cento, podíase ver aínda baixo a noite estrelada o grupo formidable no fondo da valgada. O combate acababa, eses montes radiantes, ou lúgubres poboados por semideuses antes, acordan abraiados naquel branco solpor e mirando a Roldán ven de Hércules o ardor. Era a fin dos infantes, caíran nove, o restante escapara, era Rui o Raposo, non obstante, o grupo continuara sen el, pois nada irrita máis que a vergoña de loitar contra dun só quizáis. Durandal, esbrechada ao matar tanto loubán, sementara de mortos a terra pondo o chan máis vermello que a nube pola que o sol se deita. Dese labor tan fero quedara ela maltreita, o que nada impedía a Roldán avanzar. Os bandidos, coitando o pronto a recomezar, tremendo como bois que o levan pro cortello, cada vez que el movía o brazo ou un artello, recuaban acenando de lonxe coa navalla. E Roldán, cheo de sangue e canso da batalla, axotábaos ante el seguíndoos polas hedras, e non tendo xa espada, arrebolaba pedras.